O Centro de Saúde de Boiro será un dos 14 en toda a comunidade que se beneficiarán desta orde de axudas que permitirá a instalación de caldeiras de biomasa. A actuación é froito do acordo asinado entre a Consellería de Sanidade e o INEGA por un importe total de 1,5 millón de euros. Segundo explicaron o delegado da Xunta na Coruña, Gonzalo Trenor, e a xerente da área sanitaria Santiago Barbanza, Eloína Núñez, durante a visita ao centro, a mellora suporá un novo pulo dentro da aposta da Xunta pola sustentabilidade e a reducción do consumo enerxético. A Xunta de Galicia fixo un concurso da man tamén do INEGA, o Sergas da man do INEGA para incorporar caldeiras de biomasa nos nosos centros de saúde. Un deses centros é o de Boiro. Isto supón unha inversión de 148.000 euros para este centro e nos vai permitir, pois iso, aparte de, por suposto, de outras modernizacións e incorporacións tecnolóxicas que imos facendo nos nosos centros, pero tamén poder presumir de que os nosos centros son cada vez máis eficientes e que a enerxía que consumen pois é de fontes renovables. El área sanitaria de Santiago y Barbanza pues siempre ha sido pionera en todos estos proyectos ya de eficiencia energética, ya desde hace muchos años, en donde empezamos pues evidentemente por el hospital clínico y ahora pues dentro de la estrategia de economía circular de la Xunta de Galicia, pues evidentemente, como decía el delegado, pues ampliarlo a los centros de salud. El centro de Boiro pues es uno de los centros en los cuales con esa inversión pues lo que vamos a conseguir sin duda pues eso, yo creo que todos tenemos esa mentalización también de la economía circular.